Esta semana a empresa Nosa, adxudicataria das obras, iniciaba os traballos para a dotación de servizo de saneamento ao núcleo de Burés. A actuación cun orzamento de 104.000 euros virá a dar servizo nesta primeira fase a unhas 30 vivendas que carecían deste servizo. A obra vai con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña. É unha obra que foi tramitada o concurso a través do Plan Único da Deputación Concello de Rianxo e se están iniciando os traballos que van posibilitar incorporar nesta primeira fase pois a unhas 30 vivendas, sobre todo da parte máis antiga de Burés, máis a marxen dereita da estrada da Deputación, non? O importe son aproximadamente uns 104.000 euros, un pouquiño máis de 104.000 euros para chegar e dar este servizo fundamental á veciñanza, non? O Executivo rianxeiro confía en poder acometer tamén nos próximos meses outra actuación importante relativa ao saneamento, como é a proxectada para o núcleo de Quintáns, en Isorna. Unha obra de importe bastante grande, como son 250.000 euros, que sería probablemente unha das aldeas de Rianxo máis grandes que ficarían aínda sen este importante servizo. Xa digo, nos vindeiras semanas comenzará o proceso de licitación e agardemos que ao longo do ano 2022, o ano vindeiro, se poida adxudicar e rematar as obras, non? Co que, efectivamente, teríamos esta outra zona incorporada. Pouco a pouco, o Concello segue a dar pasos cara ao ansiado saneamento integral do municipio, que pasaría tamén con outros proxectos aínda pendentes, como é o caso do da Pousada, na parroquia do Araño. Para nós é moi importante que se avance nesta idea que se ten desde o grupo de goberno de chegar o máximo posible con este tipo de obras a acadar os niveis de saneamento do municipio o máis cercano ao 100%.